Hoxe imos buscar palabras relacionadas cos nomes de lugar, investigar como se chaman algunhas das localidades do país e descubrir os segredos da toponimia. Porque digo eu que haberá quen saiba por que se chaman así os sitios onde vivimos, ou que? No programa doxe cazamos topónimos e imos ata a Pastoriza para que o seu alcalde nos fale das curiosidades dos nomes dese concello. A que non sabían que existe Cuspedriños? E o Quinto Pino? Pois imos ir ata alí para que os veciños nos conten algunha anécdota relacionada con estes nomes de lugar tan famosos. Non só os lugares na terra teñen nome, no mar hai outro tanto. Coñece os ben Xosé Lois Vilar. Imos estar en Baiona para falar con el desde un lugar privilexiado. Sabemos os galegos como se chama o noso país? Din as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. Entre estas palabras está Galicia, voz lexítima galega, denominación oficial do país e maioritaria na expresión oral e escrita moderna. Galiza é tamén unha forma lexítimamente galega, amplamente documentada na época medieval, que foi recuperada no galego contemporáneo. Galiza. Eu digo Galiza. Galicia. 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 Galiza. Galicia. Galicia. Eu digo Galicia. Galicia. Gústame máis. Galicia. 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 Galiza. Galiza. Galicia. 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 Galiza. Eu normalmente digo Galicia. Pois eu como lle cadre. Galicia. Eu digo Galicia. Eu digo ignorablemente Galiza. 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 Eu digo Galicia. Galicia. Normalmente Galicia, sí. Ben, pois poderían darse moitas razóns para defender a validez da forma Galiza, mas simplemente vamos centrar en tres, no sentido de que Galiza é a forma predominante nos textos medievais. De feito, hai até certo punto unha distribución entre os textos galegos, nos que predomina moi claramente Galiza, e os textos en castelán ou xerados na corte castelán, que son os que predomina claramente a forma Galicia. Un segundo factor sería o de, por así dicirlo, coherencia interna da normativa, no sentido de que, desde o momento en que canonizamos formas como espazo, grazas, etc., pois o lóxico é tamén dar entrada a formas como Galiza ou incluso como Franza e similares, non? E un terceiro factor, no sentido de que Galiza é a forma conservada por todo o mundo lusófono, por tanto, aceptar Galiza como nome do país suporía, en moitos sentidos, pois, conectar de alguma maneira con toda esa cultura lusófona, forzar, por así dicirlo, un recoñecemento mutuo entre nós e eles, e iso, sen dúbida, favorecería moito pois, a causa da lingua e da cultura galega. Vou dar tres argumentos polos cales defendo a forma Galicia. Na Idade Media, ademais da forma Galicia, existía a forma Galiza, que, aínda que se escribía así, non se pronunciaba Galiza, senón Galitza. Co cal, o feito de usar a forma Galiza é únicamente unha maneira de pronunciar a moderna unha forma escrita que se usaba na Idade Media. Os que argumentan que Galiza coincide co portugués deben ter en conta que no portugués do Brasil se usa a forma Galicia e que a coincidencia co portugués de Portugal débese soamente á forma escrita. A forma Galicia é a usada polos falantes e é unha forma plenamente correcta, polo que non hai por que correxila. A coincidencia co castelán débese única e exclusivamente a que é un galeguismo dentro do castelán. Aínda que non é normal, os lugares poden ter unha dobre denominación porque o seu nome cambiou ao longo do tempo por distintos motivos, históricos, políticos ou administrativos. Un exemplo recente é o de Birmania, país tamén coñecido na actualidade co nome de Myanmar. Os dous nomes teñen o mesmo significado en lingua birmana e un deriva do outro. Myanmar é a forma literaria e formal, Birmania a informal. A xunta militar que goberna o país impuxo que se usase a forma Myanmar. Outros países que mudaron o nome foron, por exemplo, Irán, antes Persia, Burkina Faso, antigamente Alto Volta, ou Tailandia, o antigo reino de Xi'an. A cidade de Pequín tamén se denomina Beijing na actualidade porque Beijing representa mellor a pronuncia do nome orixinal chinés. Arzúa e Ribeira. Será Melilla. Está ben posto así? Non será Arca, non. Boeu. Non, Boeu non. Non, non é Marín.
é máis arriba. Este creo que é Compostela. Melide, por decir Melide, que Melide non queda aí, pero... Pode ser Santiago. No, de mapa non me pregunto. É que non son daqui. En Allariz, ten que ser aquí. O barco debe ser máis ou menos por as Sinas ou por alá. Daqui de Galicia. Teño medo de non acertar. Non sei, se tuvera letras, Santa Eugenia de Ribeira. Que concellos de Galicia... Lugo, non. Santiago. Por Galicia anda, pero non teño ni idea. Ni idea, eu desto cero patatero, A procura de palabras marchei á Pastoriza. Ali esperábanos Primitivo, o alcalde, para falarnos de lugares con dous nomes, de nomes antigos e doutras moitas cousas sobre nomes de lugar. Primitivo, aquí tedes unha parroquia que ten un nome oficial, pero tamén ten outro nome, non? Sí, temos unha parroquia que se chama San Andrés de Loboso, que é o nome oficial, e o nome popular, o nome tradicional de sempre é Guizán. Eu son de Guizán, a min coñéceseme como Primitivo de Guizán, pero o de Loboso é o nome oficial. E o concello leva ou non leva artigo? É a Pastoriza ou é Pastoriza? A ver, aí hai opinións contrarias. A xente chocoulle moito cando a nomenclatura oficial da Comisión de Toponimia dixo que era a Pastoriza. Coido que foi porque hai outras partes, outras pastorizas que sí levan artigo, pero tamén hai outras que non levan artigo. O caso é que hoxe xa todo o mundo di a Pastoriza. E que outros nomes de lugar daqui me podes comentar? É moi interesante esta doble designación de Loboso-Guizán. Guizán é un xermanismo, é un antropónimo, nome de persoa, Guitiani, que sería o casal ou o lugar de Guitiani, que era un señor da alta idade media, e Loboso probablemente sexa de raíz eclesiástica, que ten a súa raíz nunha base de lenda, non? Que o santo ao parecer escapaba do lugar onde estaba ubicado, que era un lugar de clima frío, de vento irado, de corisco, de chuvia e vento, e entón marchaba a Pombal. E ali, no século XVI, segundo a lenda, decidiron facer unha ermida, unha igrexa que hoxe está en ruínas. Logo hai outros nomes singulares aquí, o propio onde estamos, que é Fonmiñá. Isto é, o nacemento principal do Miño, non? O nome de Fonmiñá ven de Fonte Miñana. Entonces era a fonte do Miño, que hoxe na designación popular é Fomiñá ou Fumiñá, pero vamos, a oficial é Fonmiñá. Nos libros escolares de hai anos, todo o mundo dicía el Miño nace en Fuente Miña. Outros nomes, é Bretoña. Os bretóns, que nos séculos IV e V, escaparon das Illas Británicas, da Britania, e unha parte deles acabou asentándose no norte da provincia de Lugo, aquí en Bretoña. A palabra etimoloxía procede do grego étimon, o verdadeiro significado, e de logía, ciencia, arte. A etimoloxía é unha disciplina lingüística que estuda a orixe e evolución das palabras, que busca como son as palabras en distintos momentos da súa historia para encontrarlle a orixe. Moitos topónimos do concello utilizounos Cunqueiro para apelidar algúns dos seus protagonistas. Contanos iso. Sí, Cunqueiro tiña unha relación moi estreita con Pastoriza, pensando que Pastoriza está moi preto de Mondoñedo. De feito, para os pastoricenses, para a maior parte deles, Mondoñedo era a vila, e o coche de liña que ia a Mondoñedo era o coche da vila. Cunqueiro, utilizou moitos nomes e moitos apelidos de Pastoriza. O máis emblemático é o relato que está creo que en Escola de Menciñeiros, en Fábula de varia xente, un tal Melle de Loboso. Este señor é un señor que tivo unha existencia real, faleceu hai 30 anos, non máis, era amigo de Cunqueiro, e entón ele escribiu unha historia entre real e fantástica que este tal Melle aprendeu a escribir aos 70 anos de idade, pensando que ia morrer. Cando morreu, deixou recado de que o enterrasen con papel e lápiz tinta, dicía o relato, así o fixeron, e pasaron os anos e non había noticias do defunto Melle. Pero un bo día, un sobrinho de seu, veu aquí á Meira, á feira de Meira, e comprou 2 galiñas. Unha negra castelá e unha do pescozo pelado, di Cunqueiro. E entón, o outro día, unha delas puxo un ovo, e no ovo viña unha carta, unha mensaxe do tal Melle.
dicindo amañai la chiminea, tu tío que lo es, Vitoriano Melle. E o recado houbera surtido efecto de non ser porque os familiares de Melle pois non lle fixeron caso, non? E entón un vento irado, di o relato, aos 2 días tirou a chiminea. Hai máis personaxes, Borrallo de Lagoa, Matías Anido. A explicación para estes nomes de lugar moitas veces non é moi científica e nace máis da fantasía popular, non é? É evidente, hai nomes que nacen justamente porque o espectador pois ve algo que fai que ese nome naza, non? Por exemplo, Penas Pardas, Penas Brancas, o Castro, hai múltiples microtopónimos en Pastoriza que teñen a referencia de Castro, ou de Modia, ou de Mudia, Castro dos Freires, a Fraga, por exemplo, non? E logo hai outros que son de invención puramente fantástica, que é, por exemplo, o caso de o Porto Morán, ou o Porto dos Mouros, que evidentemente aí non houbo mouros nunca, nin, sen embargo, a xente cree que ali evidentemente houbo un asentamento de mouros, o Salto do Can. Realmente non hai can, non hai tal can. Ni hai tal can, sí. Viñeron os moros. Aquí viñan cando estiveron en España. Nas Muradellas creo que foron os celtas ou non sei que. A mí sempre me contaron que foron os moros. Ves que na nosa choza está feita de estilo tamén... Dos moros. Moros, claro, que fixeron eles. E entonces, pois aí, que encontraronse moitas cousas. Despois, nas cortiñas enterradas. Enterradas, sí. Enterradas hasta piletas de... O Castrillón. É o nombre que le temos, porque aí foi onde fixeron o castillo. Hai paredóis grandes. Hai paredóis así de anchos ou máis. Sí, ainda hai vestigios. Onde existen? Encontranse pedras labradas, pedras de moitas formas. No val encontraban cinta pedras moi bonitas, vamos, feitas de facer casas así moi pulidinhas e cortadas e todo iso se encontraba. Catalina e Antonio son de Lubián, en Zamora. O que non te dos difuntos, que chamamos aquí, que é os santos ou... Sí, e que fala galego. Sí. O Quinto Pino, as Quimbambas, Quinto Inferno, onde Deus perdeu as zapatillas. Fin do mundo. As Quimbambas, sí. Ir a Conchinchina. Onde Cristo perdeu as zapatillas. O Quinto Inferno. Pernambuco. Ir a Cos Pedriños, sí. No Quinto Pino. Ir a Cacheiras. Onde Cristo deu as voces. Ir a Conchinchina. Ir a Pernambuco. Ir onde dá volta aí. Vas a ir ao Quinto Inferno. Onde Cristo perdeu as sandalias. Cheguei hasta o Quinto Pino. Pois foi ao Quinto Carallo. Está no cu do mundo. Está na Canicouba, por exemplo. Está no cu do mundo, está cos pedriños de arriba, sobre todo cos pedriños de arriba. A imaginación popular e o bo humor están tamén presentes cando falamos dos lugares que habitamos. Eu xa levo uns poucos programas cazando palabras e percorrín moitos sitios, pero ás veces móvome tanto que calquera día destes vou chegar ao Quinto Pino. María, aquí en Arteixo hai un sitio que se chama o Quinto Pino. Como é iso? Queda tan lonxe logo? A principios dos anos 70 construíuse na parroquia de Pastoriza un bar, o que lle puxeron de nome o Quinto Pino. E pouco a pouco ese nome foise superpoñendo a microtoponimia tradicional da zona que é a Revolta das Pedras. Mais adiante construíronse outros edificios e hoxe en día o Quinto Pino é unha entidade de poboación oficial da parroquia de Pastoriza. E non está lonxe, está moi preto da Grela, pertencente xa ao Concello da Coruña. Hai algún sufixo que se repita moito aquí nos nomes de lugar de Arteixo? Pois sí, temos o sufixo en obre nas entidades de poboación como Anzobre, Canzobre, Laxobre, Rañobre, ben tendo un significado equivalente ao de Castro. A capital de aquí antes era Baiuca e agora é Arteixo. Que pasou aí? En xullo de 2001, a Comisión de Toponimia de Galicia aprobou a solicitude presentada polas autoridades locais para asignarlle o mesmo nome de Arteixo á vila da capital do concello, correspondente á localidade históricamente denominada a Baiuca. María, que outros nomes de lugar nos podes comentar así de aquí? Outras curiosidades, pois temos La Mamá, que é un lugar da parroquia de Loureda. Lama é a denominación común que temos en galego para referírmonos ao lodo ou á terra húmida. E má procede do adxectivo latino mala, que equivale a ruín. Entón, La Mamá ven sendo un sitio difícil de transitar, o lugar desuso na parroquia de Arteixo,
que linda con Baere, non está lonxe da Catuxa, a Pedreira e mesmo de Figueiroa. Pois temos topónimos como as Bandurreiras, o Chaquel, o Gurugú, Fillazós, o Paipetique, o Gurugú en Chamisi. Tedes uns topónimos ben curiosos aquí en Arteixo. Temos bastante, sí. E conservámolos. Pois iso é o importante. Os nomes de lugar de Galicia sufriron durante moitos anos alteracións graves que os transformaron, ás veces profundamente, sobre todo na súa forma escrita. Iso levou tamén a que se pronunciasen mal. O feito de que desde o século XV a maioría das persoas que ocupaban cargos importantes, civís ou eclesiásticos, fosen de fora de Galicia, fixo que estes nomes se castelanizasen ou se alterasen, mesmo dun xeito que hoxe nos parece gracioso. Formas como Niño de la Guía, por Niño da Guía, El Carballino, por o Carballiño, ou Juan Rozo, por Xan Rozo, hoxe fannos sorrir, pero tiveron que pasar 6 séculos para que no ano 2001 quedaran establecidas oficialmente as formas correctas dos arredor de 40.000 nomes de lugar de Galicia. E despois de buscar o Quinto Pino en Arteixo, marchei á procura doutro topónimo que para moitos galegos soa como de quedar ben lonxe. Nun lugar da parroquia de San Xurxo de Sacos, en Cotobade, esperábanme Carmen e Lourdes para falarme do nome do sitio onde viven. Amola vos que a xente se refira a Cuspedriños como un sitio raro e distante? No, debe ser xa a costumbre de sempre. A veces que non che gusta moito, pero tampouco é algo fora do normal, non? E que anécdotas nos podedes contar co nome de Cuspedriños? Nunha ocasión que fun a un mercado e íbamos camiñando, estaba unha parexa cun canciño destos pequeniños envolto nun paño, estaba comprando aparentemente nunha tienda de como se fora roupa, cazadoras de piel ou así. Para min que lle intentaba cambiar ou algo así co señor, non sei que falaban e dicelle pero que, ti que crees, que eu que son de Cuspedriños? Me di en volta e digo, voulle dicir, oye, que os de Cuspedriños somos como os demais. Pero, vamos, despois ao final, había aquí unha discoteca, unha sala de festas, que daquela non había discotecas, aquí cerquiña, en San Xurxo, e íbamos, e a veces viña, claro, algún chaval que che preguntaba de onde eras, e si ao mellor non che interesaba moito ou que fose, dicías, eu son de Cuspedriños. De Cuspedriños cando non me interesaba, e cando me interesaba de San Xurxo, de Sacos. E como decides vos para falar dun sitio que está lonxe e afastado? Pois como si quedase no Quinto Pino. A veces tamén dicen aquí, a veces así e tal, pareces da Canicouba, non, pero na Canicouba máis ben un pouco despectivo, non? Como que, ainda que supoño que xente como aquí de Cuspedriños ou de outro sitio, máis ben así un pouco, que un pouco, non sei, despectivo. Tal vez non estea ben, pero nin supoño que será moi longe o Quinto Pino, nin os da Canicouba, ha de haber xente como en cualquier outro lado. En Galicia houbo, no século XVI, cambios que creo eu foron promovidos polos bispos. Son 3 topónimos que foron prohibidos, interditos, son cambiados polo de Santa María dos Ángeles. Hai 4 casos en Galicia e son un topónimo chamado Malos, Santa María de Malos, 2 topónimos chamados Perros, San Mamede de Perros, Santa María de Perros, e un terceiro que se chamaba Cas. Todos eles foron cambiados no século XVI a raíz do Concilio de Trento. Tamén é moi interesante como actúa para o cambio dos nomes o tabú da decencia. En Galicia temos un exemplo moi ilustrativo que é o caso de Cabrón, que é un lugar do Concello de Allariz que pasa no século XIX, a finais do XIX, pasou a chamarse Penaflor. En Monforte hai un regato urbano que se chama Oxe Zapardiel e que figura nos documentos medievais co nome de Merdel. Nas súas viaxes por Galicia, o padre Sarmiento recolle 2 topónimos que hoxe están desaparecidos e desapareceron probablemente a causa dun tabú de decencia. Un deles é un sitio que se chama Cagaboi na Fonte, que non sabemos hoxe onde está. E tamén unha ponte da Cagallosa. E sei que hai aquí unha aldea nesta parroquia que ten algo de particular, non si? Sí, ten de particular que resulta que está ao outro lado do río, máis ben casi en Campo Lameiro, en cambio de Cotobade. E chamase Fentáns. Teñen que pasar o río e a maior parte das actividades e todo fanas en Campo Lameiro. Aquí solo po máis necesario, ademais
son un pouco máis de Campo Lameiro que daqui de San Xurxo. E sabedes de onde ven o nome de Cuspedriños? Parece ser que ven de un neno que se atragantou, entonces a aboa, pois toda nerviosa, pensando que o neno lle iba a afogar, decía: cuspe, Pedriño, cuspe, cuspe. Entonces, pois parece ser que co nome que ven de aí, de un neno atragantado. A orixe do nome de lugar Cuspedriños é a locución latina curros petrinios, curros de pedra. Un curro é un lugar cerrado e descuberto, unido á casa e destinado a traballos de labranza. Tamén é un lugar coas mesmas características onde se encerran as cabalerías que se crían no monte para marcalas, e esa operación de marcar os cabalos, tamén coñecida como rapa das bestas. Curro ten a mesma orixe que a palabra curral ou corral. En Cuspedriños celébrase no mes de agosto un curro ou rapa das bestas. Cada localidade do país ten un nome, ou dous. Hai que ter boa memoria para lembralos todos. Menos mal que o mar é o mar. Quedei aquí co océano de fondo con Xosé Lois, que sabe moito de nomes de lugar. Hola, que hai, Xosé Lois? Ti publicaches un libro sobre talasonimia na costa sur de Galicia. Que é iso da talasonimia? É dentro da toponimia, a talasonimia é a que estuda os nomes do mar. É dicir que é moi curioso e casi ninguén sabe, menos a xente de terra dentro, que é os nomes do fondo do mar. Os mariñeiros teñen o fondo do mar completamente bautizado por causas do traballo, dos perigos do mar. E quen lle pon nome aos lugares do mar e da costa? Pois percebeiros e percebeiras, argaceiros e argaceiras que foron e son abundantísimas na costa de Oia e de Baiona, e, por certo, sobre todo, os mariñeiros. E os nomes de lugar na costa son os mesmos que en terra ou teñen algunha particularidade? Compórtanse máis ou menos da mesma maneira, pero teñen a particularidade de que se en terra un sitio onde hai coellos lle chamas unha coelleira, e un sitio onde hai raposa lle chamas a hulpilleira, no mar será onde hai robalizas e robaliceira, e onde hai centolos e centoleira ou é centulo. Temos que pensar que o fondo do mar é o mesmo que en terra. Hai outeiros, hai reheiras, hai praias, hai de todo. Que o mariñeiro sabe onde están e bautízaos e nomeaos. E que motiva estes nomes? A toponimia, tanto en terra como no mar, traballa como un GPS. Hai 50 anos, hai 1000 anos, cando non existía, o home tiña que usar nomes, tiña que bautizar todo isto para usalo como GPS. Por iso, primeiro, o fillo do mariñeiro, da argaceira ou do percebeiro aprende ese código que hai que aprender. Home, nos chamámoslle mesa, sabemos que onde comemos, pero podíase chamarse rabijancho, pero chamase mesa. Entón, deixar na chadiza é distinto que deixar na piollosa, porque se bautizou antes. Hai que nomealos porque é un sitio, un pesqueiro, un sitio de riqueza, e hai que nomealos porque pode ser un perigo para a navegación. Na costa de Baiona e Panxón recollemos 5 sitios que se chaman rapatimóns ou ferralemes. Rapar o timón e se te descuidabas, as jamelas que tiñan un timón bastante profundo, deixábalo atrás. Entón é para evitar perigos por un lado e por outro lado para asinalar a riqueza pesqueira que había. E os mariñeiros usaban mapas ou tiñan os mapas na memoria? Levaban os mapas na cabeza. Home, nos entrevistamos unha persoa moi importante no mundo do mar en Baiona que se chamaba Pepe Elegante, que tiña na súa mente, desde a costa de Moujás ata o redor das Illas Cíes, o que les chaman as Cías, ou a illa por antonomasia, e se te pos a medir, son máis de 100 km cadrados, é prácticamente o que é o Valmiñor. Entón, eles tiñan que coñecer por unhas marcas especiais que tiñan en terra para saber onde tiñan que pescar. Do queixo non che me queixo, que o queixo ben che me sabe. Quéixome do que mo vende, que non mo deixa de balde. E como identificaban os puntos no fondo do mar cando non había tecnoloxía que temos agora? Pois mira, usaban as marcas por terra. É unha triangulación que fan con 4 puntos. Son 2 puntos imaginarios por cada unha destas liñas que os traen a onde eles queren e onde se cruzan, pois marcan un pesqueiro ou marcan un perigo. O que pasa é que en Baiona, ao sair da Baía de Baiona, hai unha maneira distinta de marcar que por unha marca soa, que a illa do sur das Cíes, do grupo das Cíes, a illa que se chama San Martiño,
conforme vas andando cara fora, cara a beirada de fora, vai descubrindo a Illa do Norte, que é Monteagudo. Entón, aí teñen a primeira mama, a segunda mama, a terceira mama, conforme van descubrindo. Entón, eses van marcando os mares, que eles chaman desa maneira. E pois ten nomes moi simpáticos, primeiro Collón, segundo Collón, terceiro Collón, Monteagudo, Pelos do Monteagudo, Papatales, e son maneiras de marcar que teñen para identificar o que hai debaixo. E por que lle poñían nomes aos lugares onde houve un naufraxio? Se se afonde un barco, está criando un pesqueiro novo, porque aí vaise a crear peixe despois. Entón, é importantísimo marcar ese sitio. E marcas ese sitio, estás creando un topónimo novo. E poderías poñernos algún exemplo? Estará lá polo ano 1906 un barco inglés, despois dixo como se chama, naufragou no Cabo Silleiro, ali no fondo, diante dunha pedra que se chama aínda Atravesada. E o sitio, que ainda se mantén hoxe, o talasónimo, o topónimo, chamase o Cunichán. E resulta que no 1906 o que pasou foi que se afundiu aí un barco, este barco chamábase o Callingham, e por un defecto de transmisión telegráfica dos xornais do momento e pola interpretación simultánea, a traducción simultánea dos mariñeiros de Baiona e Baredo, quedoulle o Cunichán de por vida, ainda se chama hoxe así. Outro naufraxio, por exemplo, é o Highland Pride, que os mariñeiros de Baiona chaman o sitio onde se afundiu é o Mar do Pride. E Baiona cheiraba ben aqueles días porque traía xabón da toxa este barco, entón foi cando máis lavada e limpa estuvo a poboación de Baiona, mellor cheiramos naquela época. A palabra cheirar deriva do latín flagrare, que significaba exhalar un olor forte ou agradable. En galego, cheirar significa percibir polo olfato, aplicar o sentido do olfato ou desprender olor. Con esta última acepción, en parte de Galicia ten un significado neutro, pero noutras áreas significa especificamente desprender mal olor. Escribiu Risco. Ti dis, Galicia é moi pequena, e eu dígoche, Galicia é un mundo. Cada nome das máis de 30.000 entidades de poboación que temos no país é un tesouro que forma parte do noso patrimonio e que nos fala da historia e da lingua. Calcúlase que en Galicia hai alrededor d'1 millón de nomes de lugar. Moitas palabras para este cazador só. Alguén se apunta? Ata logo. E xa percorrí moitos sitios, pero calquera día destes, merda. No, Juan, volvemos a primeira. Doble de pasos. Que pasa na vida, queres o meu doble, dilo. Para que non te vaya por los lados. Como dis? Que a pena é que é micro máis guai, que non fose directo. E por que? Isto é un inferno. Inda que te queiran facer chorar.